Os meus primeiros, eu recordo que con 11 anos, máis ou menos, que foi cando nos levaron a todos pa a Feira de Monte, pa o colegio, que antes estábamos no rural. O primeiro negocio que fixen foi co trapicheo de golosinas e chocolatinas e todo eso. Comprabas a un precio e vendías a outro, non? Sí, aquelo foi porque, claro, ali íbamos 1000 chavales xuntos, entonces había unha alambrada, que lo eran as medidas de seguridade. Entonces a outros rapaces e a min ocorreusenos por facer un túnel por debaixo da alambrada. Entonces íbamos a unha tienda que estaría sobre 500 metros, así a través dun monte pequeniño e tal, e comprábamos a un precio e vendíamos ao triple. Ese era un negocio fácil. Pois comprábamos refrescos daqueles de TAC, de que tal, chicles, pois chupachús, bueno, toda clase de golosinas. Subíamoslo para arriba e vendíamoslo ao triple. Naqueles momentos eu recordo, con 11 anos ou por aí, chegar a ter 4, 5 ou 6 mil pesetas, que era toda unha fortuna. Pero ti daquela xa pensabas en negocio? Sí, eu sempre pensei en facer algo diferente ao que facían meus pais, que eran super traballadores, pero non me gustaba. A mí aquilo do tema rural, do tema de vacas e todo eso nunca me atraeu. Entón, bueno, a mí inconscientemente sempre me saleu de ganar cartos. Entón, iso foi que sucedeu, claro. Había dous problemas. Primeiro, que claro, tú con 4 ou 5 mil pesetas, con 11 anos, xa había un problema para chegar coa pasta a casa, porque igual pensaban que roubar algo. Non, entón eu xa tiña un problema en esconder os cartos cando chegara a casa. Entón, dixen, pois hai que gastalos. En cromos os metía, por exemplo, tiñan os álbumes cheos, menos un típico xogador, que era o que faltaba sempre. Hasta que nos requisaron, claro, que tuvo fecha de caducidade, porque non sei quen denunciou, nin quen non, pero un día aparecemos pola chisma do túnel e apareceron os zapatos negros ali do home e era o director. E, efectivamente, requisaronnos a mercancía, a máis a pasta, a máis deronnos algo de brasa. Claro, daquele non era castigo... Non, tampouco foi unha barbaridade, pero, bueno, castigo era castigo, chamaran aos meus pais, ben, digamos que foi o meu primeiro negocio no que vin eu, que se podía comprar unha cousa e vender a outra. Vale. Vamos avanzando cronológicamente, con anos, pois estou en EGB, despois, pois, o seguinte, pois, con 13, 14 anos, meu pai comprara unha segadora, que había segadoras desas de Bertolinas, desas para segar a erva, os veciños había moitos que non tiñan, entonces, claro, iba a segar os... E cobrabas por cobraba, a 1000 pesetas hora. Entonces, a pasta... Claro, isto para que nos fagamos unha idea, 1000 pesetas hora... Daquela era moita pasta. Canto sería hoxe? Hoxe sería como... 100 euros? Máis. Home, non. Sí, bueno, por aí. 100 euros hora? 100 euros hora, poñe. Non sei. É dicir, con 1000 pesetas daquela tomabas 5 cubalibres, por exemplo. Entonces, bueno, ali aquilo sí que era un negocio, porque a máquina comprara a meu pai. O gasoi foi... O gasoi gastaban nada, que un depósito de gasoi de 5 litros que valía 600 pesetas, andabas todo o día. Entonces, claro, cobráballes. Daquela, pois, cada aquilo da campaña aquela, pois igual duraba 15 ou 20 días. Entonces, pois, a poder da noite, pois 15.000 pesetas, e cadra, 12, 15. Eu tiño ido ás festas con 15, 20.000, 30.000 pesetas. Naquela época... Eras un rico. Con 13, 14 anos. Eu tiña unha boa cousa que as gastaba. Non que fora, pero gastaba, non? Pero sempre fixen, sempre desde pequeno, eu sempre tuve un don para facer dinero. Quizás tamén era un pouco, ao mellor como nosos pais non nos poderían dar. Sí, bueno, daban... Era como que tiñas que buscar un pouco a vida, non? Sí, pero tampouco, outros creativos tampouco os podían dar e non se buscaban a vida. Eu creo que era algo que eu levaba dentro, innato de facer. O seguinte, bueno, despois vou para Villalba, fago o terceiro de BUP, acabo o terceiro de BUP, e había ali un chico que daba clases de brau, retirárase, entón non se me ocorreu outra gran idea que de dar clases en julio e agosto aos que lles quedaran asignaturas de EGB por aí. Cal é a miña sorpresa que encontrome con
con 30 cativos pola mañá e 30 pola tarde. Unha puta animalada. Entonces acomodei ali o comedor da miña casa de Guá pa iso, claro. Tiña 30 alumnos pola mañá e 30 alumnos pola tarde. Co iso conlleva aguantalos, eso telita marinera. E aí deime cuenta que o meu enseñanza non podía ser, porque era tremendamente esclavo. Aguantar, xa non aguantara todos eses cativos en distintos cursos, preparar todo o tema, que aunque tuveras as nocións, pois tiñas que repasar un cabrao, tiñas que repasar varias cousas para resolver as dúdas. A resolver esas dúdas deles. Por un lado, gustábame eses retos, pero que era super esclavo. Entendes? Darlle explicacións aos pais cando viñan, non sei que, non sei quanto. Bueno, encima, aí foi un negocio malo, porque non me pagaron vita deles. Un negocio, aí foi, digamos, que non foi productivo o esfuerzo que eu tuvera que facer, non? E aí che vai un pouco aí o tema